Entón, vale, contame, empezas de cero a historia de cando ibas a buscar Bueno, o pan. primeira historia, dos 8 anos. Tiña 8 anos. E me mandaban á torre, mandaban a Gondomar a buscar o pan de ración. Entonces íbamos pola torre porque non había carretera. Non había carretera que ven agora de Gondomar a Chenro. De Gondomar a Vilas e Chenro, por aquí. E eu iba a buscar o pan e os panadeiros eran tan inteligentes que nos daban o pan todo queimado, o que non as outras xente non o quería. Dábanos os pequenos. Echábamos á casa e que ese pan non se podía comer porque era negro. Non viña queimado. E amargaba. E non se podía comer. E claro, mamá iba lá ao mellor e discutía co panadeiro. Pero viña outro día e quen iba a buscar o pan era eu. Entonces, dábamos queimado. Tanto me daba o cañón que era aquí, arriba mesmo frente a esa confitería que hai, como se chama, frente en baixo. Onde está onde ten unha casa grande o da Couta, mesmo aquí, no cruce aquí en riba, na farmacia. Sí, que dices, pero non me acordo. Ali tiña o cañón unha panadería, e iba eu ali a buscar o pan, unha casiña pequena, que para me que agora tiraron abaixo. E despois o estivaleiro estaba frente á plaza, e a plaza era alá onde está agora, onde estaba o bazar de Basilio antes, alá onde era a Plaza Bella. Ali frente había o estivaleiro, para un chisquiño. E despois, e tamén non lo daba queimado, para o estivaleiro. Pero daban cho queimado porque éramos pequenos. Entonces os grandes non o levaban. O que lle queimaba ardía, dábanoslo a nos. E tuvamos a gran suerte aínda, que cheguei aínda a conocer, que abriu unha panadería, o Cristaleiro. O pai de Rosita Cristaleira e máis dos outros irmáns. Abriu aquí, onde é ao lado da Alameda, dos 4 camiños, ao lado dos cando chamaban o bar de Manolito, dos 4 camiños. Ali, ao lado mismo, agora non sei de quen aquilo que tiraron, non? Abriu o Cristaleiro unha panadería de pan. Entonces o Cristaleiro facía o pan dentro, tiña un forno dentro, e nós estábamos todos á porta. Cando viña, abría a porta, tiña un sitio pequeniño tamén. Todos eles, tanto do Cañón como do Estivaleiro, como do Cristaleiro. Pero o Cristaleiro entón salía fora e dicía, primeiro os pequenos. E dábanos un pan, que aquilo era pan para comer. Non estaba queimado. Non. Aqueles dous deben estar a arder, tanto o Estivaleiro como o Cañón, deben estar a arder tan negros como o pan que nos deron. Que era pan de trigo. Pan de cebado ou de non sei de que era, me salía negro, pois cando menos era de caroços, é o que sei de que era, aquilo negro, que non o podíamos comer, de tercería. Te pensas que facían pan de trigo? Non era de trigo, era de tercería. Pero xa digo, do Cristaleiro, non. O Cristaleiro dábanos un pan, pero non son eu sola, que ainda había unha que pasa que agora, pobre ten Anselme. Senón esa tamén pasaba igual que a min. Daban o negro tamén, porque tamén era pequeniña. E eu pola torre levaba unhas zapatilliñas. Pero a torre, o que é a torre de Gondomar, hasta acá arriba, todo aquel camiño era un camiño fundo. E aquilo era un mar de agua. Entón había que sacar as zapatillas arriba, no que cruce, e ir descalzas por onde ten Mercedes, que ten a frutería na plaza, por ali para baixo, descalzas, hasta pasar un regueiro que había, hasta a Casa das Ducas, que había a Casa das Ducas, que eran as da Duca, e ali entón poñamos outra vez as zapatillas para chegar a Gondomar. Unhas zapatillas. O pan que me contabas antes, esa historia xa me contaste outro día. Ese pan é de ración. O pan, cando estaba xa... Ese día estaba fresco, o día seguinte, cando estaba duro, botabas o caldo, como comíades? O pan comíamolo así, xa non chábamos ni outro día. Nos pan estábamos deseando comer pan. Entón, comíamos o pan. Se comíamos as codias. Pero non era típico botar o pan duro cando sobraba? Facía pan na casa? No caldo, sí. Botábamos lá a amolecer no mesmo caldo.
pero non comía. Como facía a xente maior que non tiña dentes para comer o pan ou para comer a comida? Aí se que non sei, daríanlle o miolo, daríanlle de dentro. É un xente maior, miña nai e abuelos non conocían. Bueno, conocíanos da parte de papá, pero un morreu cando eu tiña 11 anos e a miña abuela morreu despois, pero non vivín con eles. E a miña nai, morreu a nai cando tiña 3 anos e morreu o pai cando tiña 11. E quedaron 5 irmáns sin nada. O teu pai morreu con 4 anos? O meu pai morreu con 79, iba a facer 80 anos. Pero deulle unha tromboses cando tiña 53 anos. E quedou xa. Que foi cando tuveches que irte a Vigo? No. Cando eu tiña 12 anos, Sí. eu viña, non sei de onde viña, era a noite, e viña pa casa, e me encontréme con a viciña, e dime, ai, teu pai morre. Papá marchará a traballar a mañán, pero viñera con unha gripe fuertísima. Estaba o médico, e dixo, isto é unha neumonía, non unha broncomonía, ou así, algo así, chamaban. Papá temblaba, eu mirei no que eu entrei á porta da casa, e papá estaba na casa. E papá era novo porque daquela tería cerca de 40 anos. Eu tiña 12, el casouse con 23, meu irmán que eran 2 anos máis vello que a min, pois mira, conta. E que lle daban para a gripe? Que lle daban que? Para a gripe. Que lle daban para a gripe. Veo o médico e dixo, isto non hai remedio. Foron buscar un medicamento a tomar, pero non lle facía nada, dixo el isto. Bueno, deulle aquel medicamento, o médico. E dixo, o único aquí é ir buscar penicilina. Pero había que ir buscar a Portugal, aquí non había. E eu tiña 12 anos, e a miña nai fixo unha saquetiña dun pantalón de maón que tiña papá, un pantalón vello, de uns pedaciños, a man, fixo unha saquetiña, un pantalón de maón, que era como vaqueros, pero duro, que para coselo mirábose loca. Toda a noite, mentre estaba a atendelo a él, fixo unha saquetiña. E a mañán levantouse, e levantoume a min, vestíume, e levoume ao coche de línea. Un coche que salía de Couso ás 8 da mañán. Era o único coche que pasaba por Morgadales. Non había máis coches. E levoume a carretera, o coche, coa saquetiña na man, e un cheque dentro. Un cheque dentro da saquetiña. E díxome, mira, toma isto para o coche de línea, deu-me ela cartos. Paguei o coche de línea e marchei. Non sei canto cobraba. Ese non sei canto cobraba. E marchei no coche de línea hasta Falperra, onde paraba. Agora sei que é a Falperra, antes non sabía o que era. E ali onde parou, que non vou máis, ali parei eu, e papá, que en par descanse, díxome, mira, ti ao chegar ali, sales do coche de línea e baixas por unha carreteriña para baixo, que era onde había para me panificadora, unha panadería. E vas mirar un oliveiro alá adiante. E onde miras aquele oliveiro, ti sigues para baixo. E eu fui polo oliveiro e seguim para baixo. E ao chegar alá abaixo, vas a mirar 2 carreteras que van así, unha por riba e outra por outro lado. E no medio hai un edificio grande. Ti entras ali e darlle esta saquetiña ao que estea na ventanilla. E aí el que colleu que está dentro. El colleu o que estaba dentro, meteu uns cartiños dentro da saquetiña, preguntaríame, claro, como iba eu cobrar eses cartiños. Pero déramos. E vin con eles dereitiños para casa, esperei a que viñera o autobús e vime para a casiña. E cheguei a casiña e se marchou meu tío por aí polo curro e por dereito a Tui e a Portugal a buscarlle a penicilina. Se non morría. Porque non había penicilina aquí en España. Ainda. Por qué? Porque non había ainda. Pola guerra? Naquele tempo non había aquí, había en Portugal. Había que ir a Portugal a buscala. E meu tío marchou a Portugal a buscala. E aparte de penicilina, que máis comían? Caldo, que comían, cousas quentes, alguna infusión? Xa che dixen que comíamos caldo, bueno, tamén unha agua fervida, con aceite, pan, botábamos ali un chisquiño de agua, un pouquiño de pan de millo, unha gotiña de aceite. E se non había aceite, mamá botaba un chisquiño de unto, e fregábanos ben aquela agua, aquel pan, aquel chisco de unto, e botaba agua a ferver, e un chisquiño de sal, un chisquiño de azúcar, comíamos aquilo. Nós comíamos de todo. Non había problema. Por comer, non había problema.
Había algo especial que comerades cando estabades enfermos? Ai, sí, día de San Roque, meu pai procuraba ter un añiño para matar para a festa de San Roque. Comíamos carneiro. No, pero digo, cando estabades enfermos, comíades algo Cando especial? estábamos enfermos comíamos agua fervida. Dábamos agua fervida porque vaca non tiñamos. Ao non ter vaca non ten leite. Pero agua fervida, que é? Agua fervida é a que che o digo. É unha gotiña de aceite con pan de millo, fregalo ben todo ali revolvido, botarlle un chisquinho, fai un día que verás que riquiña está. Botábamos un chisquiño de azúcar, un chisquiño de sal, e unha pouca de agua, revolvíamos aquilo, e comíamos aquilo. Iso curaba a gripe. Aquilo curaba, sí. Esa había unha galiña por ali bella, matábase, entón tamén che facían unha ajuña de caldo de galiña. Pero se non puñan a galiña, non puñan huevos, porque non comían. Nós non comíamos. Bueno, mira, nós vivimos, estamos vivos todos. E bueno, sendo meu irmán, pero non morreu pola fome. Recordas a primeira vez que comiches pulpo? No. Quizá que comera, mira, deronos, aquí había un cura que nos deu moitas cousas de comer. Ese cura deu-nos bonito, latas de bonito. Pero unha vez ele era de lá de Rosal. E trouxe nos presebes. E nós regalámonos porque non nos queríamos comer. Regalou os percebes? O cura foi a Rosal e trouxe nos presebes. Nós non cos comemos. E non nos comemos. Pero porque non sabíades como se comían os percebes? Sí, fervémonos, pero despois non sei a caños deron. Nós non comemos os presebes. Por que tiña tanta comida o cura? Porque o cura era de ser familia rica. E despois tiña aquí a iglesia, era moi boa persona. Nós deu-nos moita fruta. Antes había outro que non che daba. O outro non, a criada. O outro era un señor maior. Que era cando eu tiña 7 anos, xa morreu. E despois veu ese tal don José María, que era do Rosal, que estuvo en Nigrán moitos anos, de cura. Ese deu-nos moito fruta, deu-nos moito de comer, sí, señor. Ele facía unha empanada, mandaba a criada, que tiña unha criada, que lle chamaban Laura, que era portuguesa, e mandaba facer unha empanada e ela borrejaba. Para que queres a empanada? Mais para que queres a empanada? Para que coman os hijos de Encarnación. E había unha carnicería de San Roque que vendía can por carneiro? Iso dixo a miña sogra, eu isto nunca foi. Miña sogra dicía iso. Que había unha carnicería aí en San Roque que mataba. Vendía can por carneiro. Pero eu nunca fui a carnicería. Que decía? Nós non comimos carne. Nós, na nosa casa, na Pedra, onde me criei eu, o único día de San Roque, mataba papá un añiño para ter para o día da festa comer. Pero que contaban? Que contaban de que vendían can por carneiro? Pero eu non fui comprar. Eu nunca fui comprar. A miña sogra dicía. A miña sogra... Que decía? Era máis bella que a min bastante. Que decía? Vaya. Eu, cando me casei, o meu home tiña 29 anos. E ela, cantos tiña xa? Entón dicía ela que ali que había o ver ali, naquela esquina ali adiante, unha carnicería que vendía por carneiro, por araño, e era perniles de can. Eu que sei, Alguna raza especial de can? Eu que sei, eu non fui a comprar, nin mirei, nin sei, non sei. Eu non fui. Entendo que o can pequeno venderíano por carneiro por año e o carneiro e o can grande por... Pero a perna é bastante parecida, eh? Sí? Eu fíjome nos cans agora, moitas veces fíjome, até había cans daquela, non había estes cans que hai agora, estes cans grandísimos. Eu miraba que había campañeiros, entón tiña que ter o pernilciño, tiña, non? Parecido dos años. Entón igual comiches can e non te dixes conta. A mellor comiría, sin saberlo podo comer, non se comía fora da casa. Non íbamos a comer a parte ninguna. O único cando mataban meus tíos o porco, meus abuelos, meus tíos, lá meu tío Barristo, do Barreiro, entón invitábamos. Porque iba papá para matarlo, entón íbamos nós con ele. E o de gato por liebre? Iso só tamén de cando eras pequeno? Gato por liebre eu nunca comín tampouco, disco
que non comeu, pero eu non. Era común comer cuello, ou non? Eu que sei, eu non o provei, non podes dicilo. Pero cuello comíades como os? Ai, coello nós nunca tivemos tampouco. Non era común criar nas casas cuello? Meus abuelos criaban, lá nas outras viñas criaban coellos, sí. Tiñan coello. No, a miña tía Joaquín, sí, comín coello en Baralla. A tía Joaquín, unha tía que tiña eu, que estaba solteira, e iba a dormir con ela, esa muller, sí, esa criaba coellos e matabas. E comía. Alguna vez comía coello ali con ela. Ti de pequena non recordas comer cuello, entón? Xa te digo, a miña tía marchou cando eu tiña 11 anos, e eu hasta ali iba a dormir con ela. Entón comía, alguna vez comía coello. E palomas? Non tiñamos tampouco. O que non comíamos, e había moitas, eran truitas. E había no río. E viñan polo, onde íbamos a lavar, viñan ali polo lavadero pa diante. Pero xa comía unha truita. Nadie a quería. Por que? Eu que sei. Despois fonos comer a lá, cerca de Ourense. Levamos o meu fillo a comer truitas. E eu concho, mira ahora, como truita. Pero se comentaba algo sobre as truitas? Oye, Había xente que quizás así, había xente que lle botaba disque carburo, eu non sei, unha pedra de carburo na agua, e que viñan a derriba, e con cesto que as collían, e que as comían. Nós non as comíamos, pero no río había truitas grandísimas, porque mesmo ali en Casas, eu iba ali a erva, e con teu tío con José Luis, pequeniño, e quería que as collera. E un día levei unha canela, e compramos un anzuelo máis e sacamos por riba un par delas, pero despois ninguén as quería comer. Caracoles comíades? Non. Tampouco, non? Xa non sabía, porque as galiñas comíanos todos. Daquela non había caracoles. Agora sí, agora hai moitos. Pero daquela non había caracoles. Que recordas da aguardiente blanca da tía Juanita? A tía Juanita? Non? A aguardiente blanca se fixamos toda a vida. Nós na pedra facíamos media potada. A miña tía Joaquín era a que facía. Papá non. Nós non tiñamos viñas. Nós non tiñamos veigas. Nós non tiñamos viñas. Nós non tiñamos nada. Sabes que non ter nada? Ao non ter veigas, tiñamos 2 veiguillas. E botábamos patatas nelas. E iba papá de noite a dormir ali para que non lle roubara. De noite. Fixaron a chauciña ali e iba a dormir de noite para que non lle roubara. E viñas, quen solía ter viñas? Nós non tiñamos unha pequena ali diante da porta, máis nada. Pero, bueno, lá no Couto traballábamos 2 pequeniñas. Non. Pero a tía Joaquina tiña, e collía viño. E facía media potada de aguardiente blanca. E tomaba ela un bucha a mañá e daba a mí un chisco. Era común que bebera dese aguardiente os nenos? Que? Era común que os nenos bebera dese aguardiente? Eu que sei, ela bebía, tiña unha botelliña pequena, de aguardiente blanca ali, e chamaba collía unha cuidinha de pan a mañá, pero eu, xa che digo, cando marchou ela para América, eu tiña 11 anos. Pero antes de marchar, eu xa tomaba polo buche tamén. Sí? Chamaba un buche. Un buche de aguardiente. Te daba calor, non? Un buche de aguardiente blanca. E tomaba ela, e a min dábame tamén, eu tomaría un chisco, eu que sei, queimaríame, non sei. Eu nunca máis tamén. Tiña aquí apuntado algo de aguardiente blanca de pequena pas inyeccións. Mamá. Como era esa historia? Mamá poña moitas indicións. Entón ti ibas a polas, tiñas que levar aguardiente, pero non tiñamos. Entón levabas unha botella de aguardiente para que mamá pusera as indicións. E mamá dáballe un poquinho con un trapiño, dáballe un chisquiño de aguardiente aí e espetaballe aí agua. Dicir, non era para que beberan aguardiente Non, para era odor, para non? darlle, para porlle indición. Para Na desinfectar. nalga ou no brazo. O lles puña na nalga, dividía aquí a nalga, así, e despois así, e aquí nun pedazo puña. Mamá puxo moita indición, moita. Porque todo o mundo vía a buscala para porlle indicións. Non había quen puxera unha indición, mamá. Era común comer cos veciños ou non? Que? Era común comer cos veciños? Ou cada un comía na súa casa? Non, cada un comía na súa casa. Nós comíamos o noso e cada un comía o seu. Eu iba ao Barreiro, a casa dos meus tíos, iba, cando me daban unha tacinha de leite, eu quedaba moi contenta porque nos leites non probábamos. E eles tiñan campos, meus tíos tiñan campos. Ao ter campos, eles tiñan 2 vacas. Entón tiñan leite bastante para comer, para vender.
Mira, eles con non ter. Papá con ter ser madeireiro, pasábamos nós peor que eles. Porque non tiñamos leite, nin tiñamos campos. Traballábamos o que ninguén quería. E traballaba como un negro. Papá e miña nai máis. Marchaba a mañán e viña a pobre que xa viña reventada. Por iso eu facía as patatas, por que iba a facer? Ou non comer nada. Ou comer patatas cocidas, como das que lle cocíamos para os porcos. Para o porco, que matábamos un porquinho e matábamos. Bueno, fálame agora do menú da boda. O que comíades na boda? Ai, nas bodas comíamos primeiro sopa, despois cocido, e despois carneiro, e despois polo. Na túa boda? Na miña e na casi na de todas. E arroz con leite por riba, de postre. E botabanlle o merengue, facía o cociñeiro, había un cociñeiro aí, que facía un merengue moi rico. Entón adornaba as flores, tostabas con ferro quente, tostabas as fuentes das papas de arroz. E despois, iso que levaba o que tiña un cociñeiro. O que non tiña cociñeiro, faría un cocidinho e comirían, cantos, carretera. Pero nas outras bodas, eu nas que fun, sempre houve. Primeiro, sopa, despois cocido. E despois do cocido, puñan o carneiro. E do carneiro despois, ainda puñan un polo guisadiño. E por encima, arroz con leite. Cantos invitados eran, recordas, na túa? A miña eran 105. 105? 105. E aí era cocido, polo, carneiro... E comemos toda a semana. Sí, sobrou moita comida. Porque mitad da miña familia non viu porque non tiñan roupa e non podían vir. Mitad da familia por parte de meu pai. De miña nai non. Estaban todos na América. Só había un tío aí, uns tíos, e os outros marcharon todos para a América. Os familia de miña nai. E para o meu pai eran moitos irmáns. E moitos non tiñan roupa para eles ou para os fillos, entón non viñeron. Entón viñeron despois toda a semana aí. Fixamos comida toda a semana, comemos. Foron os días seguintes a comer, claro. E a boda foi aquí en Morgadén. Foi en Baralla, na casa de miña tía Joaquina. Era moi caro casarse. Home, o que facía un cocido para 105 personas había que comprar para botar dentro da ola. Botábanse galiñas, meus pais quedaron sin nada. Os galos, as galiñas, mataron todo. Mataron todo para pota, non? Todo. E quen cociñaba? Contratabades unha cociñeira? Había un cociñeiro que chamaban Pérez, daqui da Cotarela. Despois se marchou para a América e despois quedou a Cacholas. Chamaban a Cacholas a unha muller de peitieiros que se dedicaba a andar. A miña fixo a Cacholas. Pero con outras mulleres, outras que lle axudaron, Outras que lle axudaron. Porque eran 105 personas. Entonces, outros que lle axudaron que... Sí, cando foi que me casei, sabe, o pai fixo unha boda boa. E ti recordas ese día? Si comiches moito, se estabas nerviosa? Eu comín, eu me acordo aquel día é que chovía a cántaros e para ir de Baralla, porque fixamos a boda en Baralla. A nosa casa era na iglesia, pero vivíamos en Baralla. Aquel día a boda fixamos en Baralla, unha casa que tiñamos ali, grande. E fixamos ali a boda. Entonces eu para ir dali á iglesia, tuve que ir Castamancas. De madeira? Castamancas, con as tamancas de madeira. De madeira, sí, pero vellas. Nos pés hasta chegar á iglesia. E ali puxen os zapatos. Porque por ali, para ese camiño que están a arreglar agora, dereito á iglesia, baixaba máis agua que era un diluvio. Ya. E de beber que puñades na boda? Que? De beber? Pois de beber puñamos viño blanco e tinto. E nada máis. Blanco e tinto. Era o que se vivía nas tabernas. E os nenos que bebían? Os nenos non sei que beberían, non sei. Iso sí que non recordo. Beberían agua ou beberían viño. Hasta creo que... Eu non sei. Eu para que beberían. Viño, tamén. Auga bebíase de pequenos, que? Non? Auga bebía desde pequenos. Home, agua nós bebíamola sempre. Nós na nosa casa, e o viño nunca bebín. Había un caldeiro. E cando non había agua, pasábamos unha sede negra. Que había... A fonte estaba casi a 1 kilómetro da nosa casa. Casi a medio kilómetro, ben. Alá baixo no río. E había que ir a buscar a agua lá. E eu se estaba cos pequenos, non podía ir buscar a agua. E un que a traía. Había un cubo grande. Eu no cubo grande non podía traer a agua. Non había un cubiño pequeno para ir eu a buscar unha pouquiña de agua para bebermos. Non podía. Entón, se non estaba mamá para ir buscar o caldeiro de agua, nin agua había para beber.
Entón, aproveitado se bebíades viño. Que? Aproveitado se bebíades viño. Onde había o viño? Non te digo que nós non tiñamos viño. Acabo de dizer que non temos viño, entón de dizer que bebemos viño. Bebíamos viño. Nós bebíamos agua a hora de comer, porque mamá iba a buscar un caldeiro de agua. Antes de facer a comida, ia a buscar un caldeiro de agua á fronte. Despois xa iba eu. Eu iba a puñar o caldeiro na cabeza e chegaba a casa, chegaba con chisco solo. Porque o caldeiro... levaba delo na cabeza. Que? Levaba delo na cabeza, Eu caldeiro. traía na cabeza, claro. E a Gondomar tamén iba, tamén compraba. Eu iba onde mandaba, a min sempre me mandaba. Despois xa iba pola carretera. Entón xa levaba un cestiño e compraba peixe, compraba un chisquiño de aceite, un chisquiño de azúcar, un pouquinho de café, un chisquiño de chicoria. Que, cando ibas ás festas de pueblo, que se solían vender? Entón, De comer nas festas do pueblo, en San Roque, que solían vender de comida ali? ali Os non había chiringuitos. nada. Ali non había chiringos. Habían puestos, sí. Había puestos. Puña a xente, puña puestos. Vendían queso, vai ben queso e membrillo, para facer bocadillos. Sabes, entón había o mellor pan. Eu xa acordo hacía ver pan, pero non íbamos. Eu nunca comí nada nunha festa. Non sendo, despois de casada. Entón, a veces levábamos. Miña sogra gostaba de ir á festa a Prado, ou á festa a San Julián. Entón, facíamos unha empanada. Ibas andando. Sí, andando, claro, daqui a San Julián. Pero levábamos, a mellor facíamos unha empanada con coello, ou con polo, e marchábamos alá con ela. Panada normal? É dicir, de millo ou de De trigo? farinha triga, de farinha. Xa eu cando me casei, despois xa viña farinha triga, xa había pan trigo. Eu cando me casei xa había pan trigo. Xa non era só pan de millo. Rosquillas? Cando recordas rosquillas nas festas? Rosquillas xa se acordo eu, tendo eu 14 anos. E así xa as facían en Gondomar de Copena. E viñas a vender a tía Carme Pantera, a vella, tía Carme. E valía unha docena de rosquillas, valía unha peseta. Unha peseta. Entón, unha peseta eran 10 perras. E 10 perras xuntábamos, ti tiñas dúas, eu levaba outras dúas, e entón comprábamos unha docena de rosquillas nas festas para comer entre o mellor 12, unha cada unha. E xuntábamos 10 perras. E rosquillas cristaleiro, recordabas? Que? Rosquillas cristaleiro. Bueno, eu os rosquillas cristaleiros xa foron despois. Xa eu debía estar casada. Eu o cristaleiro xa acordo a panadería esa, que iba eu buscar o pan cando era pequena. Panadería para povo. E nós ali poucos anos fomos. Xa non la sacaron. Xa nos sacaron a ración do pan. Pero o cristaleiro, ese dábanos pan para comer. Ahora os outros dábanos o negro. É dicir, o mellor pan era do cristaleiro. Despois cheguei unha vez, cando cheguei aquí, que me caséme con 18 anos. E cheguei aquí, e miña sogra tiña unha vaca aí na corte e non daba leite porque estaba preñada. Era unha vaquiña do país e aos 6 meses xa non daba leite ningún. Entón dixo, agora somos máis, podías ir á feira e levar a vender esa vaca. Eu nunca fora á feira, nin sabía onde... A feira sabía onde estaba, porque a veces íbamos a dar unha volta. Un domingo se quedaba un día de feira, era como ir a unha festa, e dar un paseo pola feira. Entón íbamos hasta a feira a dar un paseo. Donde era? É Gondomar, onde está o instituto, ali ao lado, que era a feira, todo aquilo, por ali para arriba. E entón mandoume, miña sogra dixo, vai, vende, que mira, a min valeume 7.000 reales, se che dá, xa hai 12 anos que a temos, xa nos deu 12 crías, mira, se che dan 7.000, porque che dean, vende. E para traer unha de leite, que senón, como facemos agora, somos máis, éramos máis, que era máis. E marchei en vaca á feira. Eu nunca entrara á feira con 18 anos, mandan á feira cunha vaca. Bueno. Chega á feira e había que, ali había un casucho, ali había que pagar ali había que pagar algo. Non sei, un que perbalgo había que darle, para que te deixaran entrar á feira ca vaca. Entrei e preguntei, para onde vou con a vaca? Porque os bois puñanos abaixo, outras vacas puñanos no medio, outras puñanos máis arriba, había para as preñadas había un sitio, para as paridas había outro, había varios pisos, por ali para arriba. Ainda están ali, creo. Eu bruxan un pouco por ali. Mesmo, frente á farmacia que hai ali na feira,
frente ao instituto, Sí, sí, ao outro sí. lado, que agora fixaron un parco, non sei que hai ali, aquilo era a feira toda, aquilo para arriba. Feito chamase Parque da Feira. Que? Chamase Parque da Feira. Bueno, pois ali era a feira. Entón eu fui unha vaca, espérame. E dixen eu, chegan ali, e puxen ali. E os feirantes así todos. Eu que sabía que eu nunca vender ningún juego. Nunca fora a feira. E tiña feirantes, a vaca era moi bonita, moi xeitosinha do país, e tiña oche de feirantes, alrededor da vaca. E todos que querían a vaca. E tamén me daban 12.000 reales. Ela comprara por 7, e dixen, pois por 12 vendo. Eu xa vendía. Pero chegou unha muller daqui veciña, e, ai, vai vender a vaquiña, vai xa vender a vaquiña, esa vaquiña foi unha americana para túa sogra, que túa 12 anos, 12 crías. Enteraronse a que a vaca era miña. Eu non ia dixera que era miña, porque eu falara co Barreira, con un home que había aí, que andaba algo na feira, para que se a vendía, que mirara ela que a vendía para cobrala, porque eu non entendía nada. Eu non ia vender a vaca a un feirante sin conocelo e que despois non me pagaba. Entón eu falara con ela, pero ele non aparecía ali, o tal Barreira ese. Ele non aparecía. E eles querían me comprar a vaca. Esa me daban 12.000 reales por ela. E a mullerciña vai dir que é miña. Ao dicir que era miña, pasan a palpar nela que estaba enferma. E eu, non me toquen na vaca. Que non me toquen na vaca, digo. Pero eu xa te digo, unha cría de 18 anos, sin mirar aquel gado todo, eran 4 ou 5 feirantes encima da vaca. Encima da vaca. E eu ali asustadiña. E diablo, xa sempre hai alguén que te axuda, sabes? En que vos non credes. Por detrás miña había un balado. Estaba un señor parado ali, sabes? E tocáme no ombro e dime, mira, queres dar a vaca polos 12.000 reales? E o señor ese conocío, porque era daqui de Chenro e tiña baixado moitas veces con ele para a feira, para Gondomar eu, e ele viva para a feira. E diz que lle morrera unha filla que era moi parecida a min, e o home a min tiñame moito cariño. Entón dixeme, mira, queres dar a vaca polos 12.000 reales, polo que che daban? Dixen eu dou, sí. Diz, mira, sin que nadie se entere, colle a vaca e prendesme alá naquel pino lá diante. E eu deixei-me estar un chisquiño máis de tempo ali, collín a vaca, marcheñaba. Matábanse, mira, uns feirantes contra os outros, desfacíanse. Pero quen lle comprou a vaca? Pero quen lle comprou a vaca? Mirache. Iso pasou a min, con 18 anos, sabes? Na feira de Gondomar. Dixen eu, chegan aquí, cando comprei na vaca? No, aquel mesmo día chegou o Barreira. Chegou o Barreira, gobernei eu na casa de outro, porque eu aquí non era nadie. Eu chegara aquí, pero aquí non era dueña de nada. A vaca era de miña sogra. E marchei, encontrei o Barreira. E dixen, mira, eu quero comprar unha vaca que teña leite. Que teña leite. Unha vaca parida. Unha vaca de couso buenísima. O Barreira, despois esta rapariga é para ti. Vale 18.000 reales. E eu, pero quero que me pague usted. Eu non quero máis vaca miña. Vaca da casa non quero máis. Eu cando cobre esta, dou os cartos a miña sogra, pero eu non quero máis vaca. Eu isto non o quero máis. Eu na miña vida, mirei, parecían lobos. Comían uns aos outros. Ti sabes o que eran lobos? Eu, non. Eu isto non, para mí non vale. Agora ben, comprei unha vaca, cheguen con ela a corte, cuidena, ao pouco tempo vendemos a cría, deu 6.000 reales. Xa, 3.000 para el e 3.000 para mí. Porque xa nos deu a vaca 18.000 reales. Os mínimos que me custou a vaca, a cría, a vaca deu 18.000 reales e a cría 6.000. Xa gañan 3.000 reales. E 3.000 reales, 4.000 reales eran 1.000 pesetas. Os 12.000 reales eran 3.000 pesetas. 12.000 reales eran 3.000 pesetas. E eu comprei unha por 18.000 reales, que viñan sendo 4.000 pesetas. De 12, 13, 14, 15, 12, 13, 14, 7, 18, non? Era máis un pouco. Era máis un pouco, porque 12.000 eran 3.000 pesetas. Cada 4.000 reales, e vendeu-me 6.000, cada 4.000 reales eran 1.000 pesetas, non? Non, 3, 4, 4, 8, 4, 12, non. Cada 4.000 reales, cada 4 eran, como é? 4.000 reales, 1.000 pesetas. 4.000 reales, 1.000 pesetas. Entón serían 3.000 pesetas. 12.000, 3.000 pesetas. 16.000, 4.000 pesetas. A miña valeu-me 18.000 reales. E depois deu uns 6.000 reales a vaca. E a cría. E quedou-nos a vaca en 12. E vendemos a vaca por 18.
Gañamos 6.000 reais. E o curro, sabía curro cando eras pequeno, non? Cando eu era pequena, pero me sabía algún curro, pero eran peitieiros, iban as raparigas de aquí, iban ao curro peitieiros. E despois do de peitieiros fixaron o do rodal. Pero bueno, xa daquela... había... Eu, para mí, que xa... Nós, despois de casados, xa fomos ao curro cos pequenos, levábamos os pequenos con nós e íbamos ao curro. Era común ir a dormir sin cenar? Que? Era común ir a dormir sin cenar? O que, o curro? No, na casa, cando eras pequena, cenabades algo antes de ir a dormir? Non che digo que meus irmáns quedaban todos a dormir. Eu non, porque eu marchaba para Baralla. Pero a miña tia Joaquina sempre me daba algo de cenar. Comíamos un huevo frito entre as dúas. Un huevo frito entre as dúas. Entre a miña tía e eu. Pero na Pedra non, porque meus irmáns, cando miña nai chegaba, xa estaban. Por que eu empecé con 8 anos a pôr a sartén ao lume e botar a grasa ali dentro? Porque nós patatas tiñamos. O papá, na veiga, as dúas que tiñamos, botaba sempre as cementaba de patatas. Entonces nós tiñamos patatas. Patatas tiñamos. Entón, collía patatas e a grasa tamén, bueno, cando se mataba o porco, como non se gastaba, porque non había que enfritira nada, non había tempo, como andaba na veiga. E non podía atender a casa. Entón, eu agarraba a sartén ao lume, e botaba ali unha cucharada de grasa, e botaba as patatas, e comíamos. Dáballe de comer a todos. Negras ou blancas, como saliran, pero... Pero as patatas dábamos para todo o ano. Patatas quizás tuéramos para todo hasta... Sí, tiñamos. Patatas tiñamos. Pasa que ao final xa estaban moi greladas, Bueno, non? sí, mamá sacaba os relos, pero, así, a todo encorreábanse moito. Pero, bueno, tiñamos patatas. Cocidas, comíanse bastante ben. Fritas, claro, estaban máis encorreadas. A xente porque marchaba para Argentina, Uruguai, porque ali vivía así. Montevideo, todo o mundo. Mira que as amigas miñas, aquí non quedou ningún, Que contaban dali para que todos querían marchar para ali? Marchaban porque se traballaba, porque había traballo, porque gañaban cartos, porque se casaban. Unhas viñaron americanos e casaron e marcharon con eles para lá. Outras que marcharon solteiras porque alá casábanse alá e había traballo, eu que sei, todos. Ali comían ben? Eu non sei, que non lle fun alá. Non. Eu que sei, eu comía. Pero, bueno, comían, porque ali, se non comeran, non viñan para cá de volta. E para cá non viñan, non querían vir. Quistes me contaras a historia, pero algo me contaras. Cando foches a Jerusalén, era un avión de luso. Era un avión, hombre, era un avión grandísimo, que foi unha planta de arriba. Tiña dúas, eu nunca mirei máis avión, ainda había en avión, pero como aquel non. Aquel arriba era tan grande como un avión destes pequenos que vas a Palma de Mallorca. Pero despois abaixo era un salón, un salón grande, e no medio tiña como un barcito, que onde había whisky, onde había perfumes, cousa cara para os millonarios. Así, un barcito, no medio, con perfumes, con whisky, así, con cousas para comprar, va? Ali no medio do avión, na planta de baixo. Na de arriba non, na de arriba iban xente por un lado e por outro. Non había, no medio non levaba, só levaba nun lado e no outro. E dábamos de comer? Eu non sei se comemos, a iso se non acordo. Como acordo que chegábamos a Tel Aviv, que é onde paraba o avión, en Tel Aviv. E pasali para fora de uns traballos. Tivemos que sacar todo o que levábamos no avión, dentro. Todo pesa por pesa para fora. E non entendíamos nada. Revolver todo, porque que podíamos levar a unha bomba. Que tal se comía en Jerusalén? Moi ben. Pois tiñanos un deses que poñen para comer cada un que colla o que queira. Buffet. Sí. Grandísimo ali. Nós estábamos nun hotel que aquilo eu nunca mirara hotel como aquilo. Tiña no medio do hotel un jardín que aquilo, bueno, hombre, e despois todo alrededor era hotel. Precioso. O hotel era bonitísimo. En Jerusalén. En Jerusalén. E despois fomos ao Mar Morto, fomos ao Jordán, renovaron o noso bautismo, fomos en Cana de Galilea, ali renovaron os casamentos, pero comeches algo raro en Jerusalén que te gustara? Comeches algo raro que nunca miraras antes? Eu non comíamos comidas raras, porque só comíamos comidas que a nós nos gustaban.
E como había tanto donde ir, había tanta piña, había tanto melocotón, había tanta cousa así, frutas así na niva, que podías comer o que querías, e ti, tartas e de todo iso. Ali había de todo para comer, entonces, cousas que nunca comeche, comíamolas ali. Como a ser buffet de desayuno, e como era gratis todo, comíades demais? Bueno, claro, comeríamos, eu non sei, eu xa non recordo moito, porque xa hai 20, esa Jerusalén hai, pois, uns 27, 28 anos que fun. E había moito asesino por ali ou non? Pois non miramos ningún, ninguén se meteu con nós e anduvemos por todos os sitios. Anduvemos todo, mira, levábamos un guía que era daqui de Santiago. Este home era de Santiago. Pero marchou para Jerusalén, era flaire, vixiose flaire, estaba lá no sitio do flaire. E nos ensiñou todo o rincón de Jerusalén. Que agora despois non, despois das outras viaxes que fixaron, que seguiron facendo, ainda fan agora, creo. Despois xa facía de guía Don Fernando. Xa el quería facía el de guía. E non é o mismo, que vai unha persona dali que te explique isto aquí foi onde naceu Jesús, aquí foi onde estuvo San José a Virgen, aquí foi onde estuvo, aquí está o Monte dos Olivos, aquí está, era precioso, aquilo é bonito, é digno, ben nome. Nós miramos, Jerusalén é moi bonito. E despois vas ao Jordán, e ali renovan o bautismo, se queres, metes ali naquela agua, miras ali bautizar a xente, que a meten así con os vestidos blancos, para baixo, para arriba, e ali nós tamén nos metemos, sen vestido blanco, pero metemos. A ti meteronte no río? Eu metíme no río, e bautizoume Don Fernando ali. Renovoume o bautismo, eu bautizada xa estaba. E despois fomos ao mar, morto, e metíme na agua, e ali flotaba, dixe, vai, eu aqui nado. Eu nunca nadei, que eu non sou capaz de nadar, abajo. Pero ali nadei. Ali flotaba. Non é que nadara, flotaba. Pero cando viajaste a Montevideo, aí sí que cenaches 2 veces, non? Cené. Iso foi no avión, pero iso foi a última vez. A primeira vez, normal, a comida, onde comemos aquí, non sei como foi. Pero a segunda vez que fomos, claro, cené de Vigo da Armacena de Vigo a Madrid, no avión. E despois, cando chegou outro avión, como era outra compañía, deronse outra cena desde Madrid a Río, que paramos en Río. Deronme cena outra vez. Deronme cena. E eu, claro, acababa de cenar, bueno, deu algo comí, e outro de cena. E despois, cando viñamos de volta, chegamos a Madrid, daronos, eu non sei, en comer, daríanos a comida os da compañía que viñamos hasta Madrid. E despois de Madrid para Vigo, eu que non comera nada ao mediodía, porque moita xente comeu bocadillos ali en Madrid. Pero logo chegamos ao avión e dámonos a comida, eran as 2 da tarde, estábamos no avión, e cando chegamos ao avión non nos daban de comer. Foi cando me traían un periódico para que lera. E dixen, viño, nós isto, alá na aldea, cando non tiñamos que darlle de comer aos animales. E, como yo un faro. E ti agora vindeche un faro tamén para que lera. Non, eu quero comer algo, porque estou sen comer nada. Entón, cando fomos para lá, deronnos comida neste avión hasta Madrid, a cena. E logo chegamos a Madrid na outra compañía, outra cena. E agora veño de volta, e non nos dades. A rapariga foi moi agradable. Marchou e traímos pistachos e así un poquinho. É un zumo para que vivir. E que iso con membrillo? Que? E que iso con membrillo? Iso non sei se me trouxe non cacho con membrillo. Iso comíamos los nanos. Era un bocadillo que había antes, era casa con membrillo, filliño. Ibas para unha veiga a traballar, e levabas un pouquinho de casa con membrillo, e vas un bocadillo. Cando había pan de río, que co pan de millo tamén non che dá xeito comer nin casa con membrillo. Entón, cando había pan de millo, e ibas ao mellor a axudarlle a labrar a alguén, dabanche un pedaciño dunha morganiza. Antes, en vez de chourizos, enchean morganizas. Morganizas son unhas así, grandiñas, así. Entón, partíanche un chisquiño, unha pequentiña, e con pedaciño de pan de millo dabanche. Se ibas a axudar a alguén a labrar un campo. E ti recordas pasar moita fame? Moita fame. Eu recordo pedirlle a mamá pan e non ter para darlo. Iso recordo. E recordareno hasta que me moera. Porque é moi triste. Con os fillos lle pidan pan ao nai
que non tiña para dar. Iso non se me olvida a min na vida. Porque nós non entendíamos e pedíamos de pan, pero é moi triste. Vale, igual non pasaches tanta fame, pero sí que era todos os días comer o mismo, non? Nós a mañá o desayuno era caldo sempre. Namais cando se terminaba, facíamos unhas papas que lle chamaban papas de pingo, porque puña mamá unha ola ao lume, grande, aquel día facía ela. O caldo que facía eu todos os días. Pero ese non. Entón puña unha ola con agua ao lume, botaba unha cucharada de grasa, un chisco de sal, un chisco de azúcar, se tiña, un chisco de sal, e fariña. E chamábamos de papa de pingo, estábamos deseando que se terminara o caldo para comer as papas aquelas. Que é o pingo? O pingo era a grasa. Pero a manteca ou a grasa? A manteca é o mismo grasa que manteca, que pingo. É o mismo, é a grasa do porco. Pero a grasa derretíamola, non? Nós aproveitábamos toda a grasa entre as tripas, toda a grasa do porco aproveitábase e derretíase toda. Facíanse rosóns, e comíanse rosóns tamén. Aqueles rosóns que nos comíamos. E aquela grasa metíamola na vexiga, porque non había onde guardala. Había xente que tiña olas de barro, e metíano nunha ola de barro. Pero miña nai nós non tiñamos olas de barro. Entón mamá collía a vexiga, limpiaba moi limpadiña, fresquiña, vaciaba, limpiaba, daba de volta, non sei como facía, lavaba fresquiña. E logo inflábamola, como se fora un globo, enchíase de grasa. Entón ali a xente estaba flaca, a maioría da xente, non? Que? A maioría da xente estaba flaca. Bueno, a daquela non había gordos. Non había, non? No. Esa enfermedade non había. Os gordos non. En que momento empezas a ver xente un pouco máis gordiña? Había de todo, eu que sei, había xente que tiña criados, que tiñan, claro, tiña moitos campos, e querían traballalos, pero gordos non había, non. Todas as miñas amigas estábamos todas pola mesma medida. Estábamos máis ou menos. Por que vas comprar un cuartarón de sovas? Un cuartarón de sovas, ao mellor para 7 ou 8 personas. Un cuartarón de sovas que extraese non a man, non a man. Poñenche 25 sovas aquí, e traelas na man. Un cuartarón. Un cuartarón eran 25 sovas. 50, era medio kilo. Un cuartarón 25. Entón, ti se miras a alguén con algo máis de peso, era porque vivía mellor, non? Home, eu que sei, habería xente un pouquinho máis gordiña. Sempre hai pequenos que son máis gordiños. Entón, consérvanse máis. Aunque non como moito, pois están gordiños, pero gordos non. Gordos non había. Eu recordo que cando nós éramos raparigas, podía haber algunha así máis mal feita. Non era que fora gordo. Ai, Dios mío, Adrián, sí. Como era? Ti recordas estar moitas horas no muiño para moer o millo? Eu acordo máis tarde noite a chover a tronos porque esa tía miña non tiña muiño, non tiña horas. Os muiños estaban por horas. Bueno, meus abuelos tiñan no Groño 3 rodas de muiño a moer, 3 rodas, que viñan de Frinxo, que viñan de Tui, que viñan de Pesegueiro, de todo por aí, de Prado, de Vilas, tiñan todo o mundo viña a moer o millo ali. Pero a miña tía Joaquina, para non leválo a Maquía, porque lle sacaban Maquía, e leválo porque lle cogían unha medidiña. Se levabas o que levaras, sacaban unha Maquía. Unha Maquía, chamaban Maquía. Non sei que era, quer dicir Maquía, había que ler o ver. Era como un imposto. Que? Como un imposto. Claro, a me recobrarien cartos, sacaban un cunquiño de millo. Entón ela, para que non lle sacaran, porque a pobre, ela vivía do que ela facía, ela vivía do que ela traballaba. E entón íbamos a... Aquí está, metido para aquí, metido para aquí. E íbamos a mover, daban un muiño de noite cando chovía, porque non daba sal de agua, e despois non podías salir. E eu fui moitas veces con ela ao muiño,
vivíamos en Baralla, e debaixo no río había 7 moinhos. E aí no río había o do Durán, despois había outro aquí na Ponte, 2, outro no Portero 3, outro no Medio 4, o Novo 5, o Vilón 6 moinhos había por aí para baixo, aí non hai baixo. E nós viñamos ali, casi sempre viñamos a un, que non lle deixaban de noite, cando chovía. E íbamos a moer ali. E a veces eu quedaba a dormir ali en riba dun couso que tiña ali pa pola fariña. No muiño. Sí, tiñan así unha terimiña pequena, eu quedaba a dormir ali xa, mentre ela moía. Porque moía durante toda a noite. Non, moía un pouquiño toda, ela moía un pouco, un par de horas. E despois marchábamos para casa de noite, para arriba. Había moito ambiente nos muiños. Non había nadie, había tiñas que ir con un tizón, que non había ninguna luz de pila, ni había que tizón? Un tizón. Un tizón é unha hacha que sacas do lume e vas a abanicar así con ela. E se non tiñas tizón? Se non tiñas tizón, como te facías para orientarte? Se non facías rume nos ollos, que é máis fácil de facer. Sí. Había xente que tiña... Podías acabar no río moi fácil. Había xente que tiña unha linterna. Unha linterna con un chisquiño de aceite, metía un trapiño, cerradiña, ainda sai. Entón levaba a linterna, pero miña tía non tiña linterna. E non tiña linterna e iba con tizón. Hasta chegar ao muiño, despois para vir de volta. E te que sabe, xa sabíamos o camiño do carreiro. Normalmente moías de noite, si... Miña tía Joaquina, si, nós tiñamos 6 horas no muiño, na pedra, nós na casa. 6 horas a semana. 6 horas cada semana. Entón, esas 6 horas xa che daba. E se non íbamos a casa dos meus abuelos. Non, na pedra non tiñamos problema por moer a fariña, porque non nos sacaba maquía. Íamos a meus tíos. Meu abuelo morreu cando eu tiña 11 anos. E despois quedou a meus tíos. E máis, miñas tías, esas, eran os que moían arriba. Un tío meu. Foi o que se dedicou ao muiño. Entón, se non nos sacaba maquía, non nos sacaba. Pero miña tía Joaquina, sí. Miña tía Joaquina collía as oriñas cando lles daba. De noite, claro, cando non viña a xente. Se chovía. Se non chovía, ainda viña. Había xente que viña cargado á noite. E dormían ali, para que non roubara. Que senón tamén de noite roubaban. En donde? Aí baixo, nos moinhos. No muiño. A meter moía o miño. Claro, quedaban a dormir aí. Ali aniñábanse ali, con trapiño polo lombo hasta que terminaban. É certo que moitas relacións naceron nos muiños? Eu non, iso non me acordo. Iso xa era o serán, xa era no tempo de miña sogra. O tal serán ese, que facían seráns nas casas. A mellor aí nunha casa que era algo grande, tiña así unha sala, pois facían un serán. Aí adiante na de Carme de Villa, como elas vivían nunha casa de atrás, na outra de diante facían un serán. E de miña sogra, que viñan de Vincios, que viñan de Chaia, de moitos sitios aí, pois peleaban. E iso non había bebida. Peleaba. Bebida non había, Xa. Neses serán, non. O que había, pois, unhas mulleres que tocaban a pandereta, ou algún home que tocaba algún fanfarrancho, un cordióncinho pequeno, e facían unha... Pero peleaban quen? Os homes entre eles? Esas de Valladares, eses eran peleos. Ese viñan aos de Vincios. Sempre viñan ás festas. Se non peleaban, non valía a festa. Cando peleaban, marchaban contentos. Casi en todas as festas había peleas. Sí, sempre, non? E non bebían nunca. Que? Non bebían. Non bebían. Non, que va. Daquelas que sí. Había puestos, viño había. Sí, non? Viño había, non había cubatas, pero había viño. O cubata, recordas cando chegou, non? Viño, había. Despois, tamén se non peleaban, xa a festa non valera. Pero cando chegaban, entón a festa estuveron a festaza en Madrid. Por que me decías antes que o viño con azúcar da vida? Este? A min agora un vaso de viño que va agora a hora de comer, boto un chisquillo de azúcar, pois que a mí, ahora, antes eu bebía viño, se non, eu non lle botaba azúcar. Eu de nova nunca lle botei azúcar ao viño. E non recordas o primer día que botases azúcar? Pois non, botaba a miña sogra, pero eu non lle botaba. E agora boto eu.
E de mollar rosquillas no viño? Iso sí, iso facíamoslo unha vez, comprábamos a docena de rosquillas, entón si mollábamos en viño. Iso xa, aquí, eu xa digo desde que estou aquí. Aquí, xa levo aquí, cantos anos levo aquí, filliño? Pois levo uns 67 anos. Recordas o baile de Pitís? Pois recordo o baile do Pitís, sí. Sendo pequeniña, marchamos hasta lá, todas un bando de raparigas e rapaces pequenos, e apolámonos polas paredes a mirar, porque abrían a ventana, facían facer calor dentro, de tanta xente que había, porque viña moitísima xente. Había unhas mulleres moi guapas e morgadadas, e viñan de Bayona, e viñan de Vigo, de Matamán, de Beade, viña moitísima xente aquí ao baile de Pitís, que se casaron algúns aquí. Onde quedaba o Entón baile? eu fui... Aquí en Morganáns quedaba. Sí, casaronse. Aquí había mulleres guapísimas, pero moi guapas. Entón nós íbamos e apolábamos pola ventana. E recordo, mira, un día que me apolei, empezaron a tocar Señores, bailen la conga, de non sei en que del carnaval. E non bailaba nadie. E só unha parexa empezou a bailar a conga. E bailaron, e mira que... E nós pamparadillos a mirar polas ventanas. Señores, bailen la conga. Pero hai quen cantaba no baile. Non, aí había Unha charanga. un conjuntiño. Sí? Viña ao millor E que cantaba música en galego? traía un acordeón, e ao millor un piano. Había tres ou así de tocar. E un cantaba. E aí non había peleas no baile? Ai, non, eu non sei, eu no baile como non. Solo nas festas? A ese non. E aquí a este que fun, aquí a de San Roque que fun aí fun, moitas veces. Eu aí nunca mirei pelear a nada. Só eran nas festas, non as peleas? Nas festas, porque as festas viñan de fora e viñan para divertirse e acabar ca festa. Iso eles só viñan para acabar ca festa. Porque ao haber pelea, xa viña a Guardia Civil e acababa a festa. E nós, os coitadiños, era o único que tiñamos, as festiñas, porque era onde íbamos á festa. E polo regular viñan a estas grandes. Aquí a Honda non viña, porque aquí a Honda eran festas pequenas. Entonces era unha charanga, 3 gaiteiros, un gaiteiro, ou 2 gaiteiros, unha caixa e un bombo. Non había máis. Ou un bombo... E San Roque que levaban entón? Antes había unha banda de música. Ah, A banda de música viña sempre. entón a banda de música era igual a pelea, non? A banda de música como esa orquesta como é o Panorama. Era mellor que a Panorama. A banda de música xa enchíase o torreiro que non collía máis unha arma. Dios mío, sintiña que viña aí. E despois descansaba e nós tíamos que esperar a que terminara, que descansaran un pouco. Pero a que hora terminaba a festa pola noite, entón? Primeiro terminaba sendo que non había luz, non había corriente. Había uns petromás, entón aí polas 12 da noite ou así xa terminaban as festas. Despois, entón, sempre, desde que houve a corriente, que eu ainda estaba na Padra cando viu a corriente, entón poñan unhas luciñas e entón xa duraba mellor hasta as 2 da mañá, unha da mañá, 2. Eu recordo unha vez estábamos en Peitieiros e foi a primeira vez que cambiaron a hora. E como era San Miguel, nós unha alegría, porque ás 12 ainda eran as 11. Entón, hasta as 12 ainda tiñamos outra hora máis. Isto acordo, que foi a primeira vez que tamén que cambiaron a hora. E ao chegar da festa comíades algo ao chegar a casa ou xa a dormir? Ao chegar a casa eu me pagaba sin casa, sin nada. Eu cantaba o caldo e comía. Aí eu, sincero, non. Eso non comía ao frío, pero... Encendíades fogueira todo o ano, non? Todo ano había que acender o tripo, non había outra cousa. Eu cando vim para aquí, non. Aquí xa tiña unha chapa, pero ainda non sei se sería máis traballoso, Para me cara mellor meter baixo do tripio. Un chisco de pico, un misto ali, un chisco de uns rabisos, que despois andara a encender aquí. Aquí fixaran unha cociña de ferro, pero sin cociña. Era unha chapa con hornillos, como unha chapa que compraron, e tiña as portas do forno, e máis, e fixaron todo de ladrillo. E despois tiña o forno e tiña a porta. Xa cocíamos empanadas aí no forno. Pero tamén daba queimaba moita leña e non era máis limpio, claro. Poñas as olas en riba e non era en riba do tripio.
Todo, de todo. Para a campanada había que xirala para que non che queimase por un lado. A empanada había que... A empanada metíase no forno como toda a vida. Tardaba máis a cocer porque era un forno feito de ladrillo. Bueno, non había ferro. Era todo de ladrillo. Era como fora un buraco feito aí con ladrillos. Nós unha vez, alá no monte, íbamos para o monte, os rapaces e as raparigas, e alá na de José María había masás verdes ali no chan, collémolas, levámolas, e alá no monte fixamos con pedriñas, fixamos un forno, e con bosta dos bois e das vacas que había bastante, emborreámoslo todo, e para metemos a leña dentro, e para metemos as masás a asar. Sí, dentro. Asadas só se asar, comemos. Estaban verdes, non se podían comer. Entón fixemos. Facíamos nós, no monte facíamos. Non había eucaliptos, non había nada. Aí a Chan da Cruz, chamaban a Chan da Cruz, onde está o curro agora, era a Chan da Cruz. E aí non había nada, era o Chan todo. Era unha esplainada, hasta lá, San Martiño, era todo para lá. Todo iso todo era monte. Monte sin nada. Nin pino, nin eucalipto, nin nada. Todos íbamos co gado, pai. Era moi común ir andando e pois aquí hai un par de maceiras, aquí un par de castiñeiros, según a época do ano ir collendo do que houvese. Pero non había. Castiñeiros había algún, pero moi pouquiños. Eu recordo unha vez que mamá e papá marcharon á festa a Peitieiros, o día de San Miguel, e deixáronos a nós, cos pequenos. Bueno, os pequenos estaban sempre, pero que de noite. Ainda vivía, estaba comigo. O finado meu irmán. O finado meu irmán saiu daquela, tiña 11, el tiña 13 anos. Entón el marchou alá por baixo, por Santo Río, a buscar unhas castañas. E encontrou-as. Mas non sabíamos o que se lle botaba, que lle botan néboda. E boteñeme en trastos. Pero saliron buenísimas. Cosémolas, estábanlle sal, e comemos castaña. Entón eles tomaron na festa. Nós fixamos outra festa na casa. Iso todo fixamos. Salía, eu diría 11 e el 13. Porque nos 14 se marchou para a América. E marchou a buscar. Pero non sabíamos o que se lle botaba, claro. Nunca lle botáramos. Pero estaban buenísimas. Foches algunha vez ao McDonald's? Que? O McDonald's? McDonald's. Madonnas? Sí. É que é Madonna? Unha hamburguesería. Ah, A hamburguesería que sale na tele. eu non conozo. Eu non me fijo niso. Pero non che sona de nada. Madonnas, McDonald's. hai un, agora, Madonna non é un, como chama? Un supermercado grande que No, unha hamburguesería. non conozo. No. Burger King tampouco, non? Eu non conozo a cafetería de Gondomar, non sei onde de Juanito. Esa sei onde está ali na plaza. Ou a de Paulino, de Paulino tamén sei, ali na outra plaza, Enrique. Pero eu a cafetería non me di, tal cafetería, a mí non me digades cafeterías, que eu non sei, que eu non vou ás cafeterías, que sei eu como se chaman as cafeterías, ni onde están, nin cales son. Telepizza tampouco. Que? Telepizza. Pizza. Telepín. E a pizza, entón? Como facías ti unha receta de pizza tan rica? Porque eu en Montevideo. Porque eu en Montevideo porque meu irmán en Montevideo facías. E despois el viñeu e facías aquí, cando estudeu. Entonces, como el tiña forno, tiña panadería, facían pizzas, claro. Entonces ele me dixía, hai que deixarmes bastante máis. O que pasa é que eu miraba o que lle botaba un pouco de aceite, botaba de azúcar, botaba de fariña, e botaba a levadura, unha cuchariña de azúcar, un pouquinho de aceite, e botaba todo ali, despois amasaba, e eu facía aquela. A miña masa salía máis rica tamén. Despois veo un rapaz aquí que teña en Venezuela unha pizzería, pero pizzería. E dixome, falla con leite. A mí con leite non me salía tan rica. Que amasara con leite, a mí usaba máis a que facía eu. Entón, mira, sabes o que tiña a miña pizza? Tiña un tomate ben feito, unha salsa de tomate ben feita, porque a facía eu con tomates da casa. E despois botáballe moito queso e moito jamón york. Entón vos ibades partidas, ora aquilo era para comer, era un bocadillo. Non era como nós que fomos a Italia, e máis o meu home que en paz descanse, e compramos unha por 1000 pesetas, como un plato, era como un plato, 1000 pesetas. E non tiña máis nada que a salsa de tomate untada.
E valeu 1000 pesetas para comermos. É o máis xel. Estaba mala. Estaba mal. Era pan con un chisco de pan con untado en tomate. Venga. Pois Italia é onde mellor fan as Madre pizzas. mía santísima, 1000 pesetas a kilo. Son os italianos os que mellor van. Pero unha vez ríronse de nós. Nós alá cando estivemos en Croacia, en Bosnia ou alá, tamén tiñamos ganas de comer algo así, porque ali as comidas sí que son raras. Entonces fomos a unha pizzería italiana. E se dan, pues nada, mira, aquí hai unha pizzería italiana. En Bosnia. Sí, hai lá en Bosnia ou Croacia ou por aí. Nun sitio deses, pero non sei en cal era. Bueno, que teña en Bosnia. Porque primeiro Croacia e despois Bosnia. O primeiro Están Bosnia. cerca, están xuntos, están pegados. Xuntas, pero son dous sitios diferentes. Nun hai unha moneda que non sei como se chama, e noutra outra clase de moneda. Non son a mesma moneda nos dous sitios. Cada unha ten o seu nome. Entonces, os italianos estaban se cachondeando de nós, sabes? Porque sabían que éramos españoles, entón estaban facendo a masa, e estaban, metían así o dedo, dabanlle voltas no aire, iban faceinos de comer. Eu non sei, para mí que tamén foron, se lle botaron un chisco de queso, non, salsa de tomate e un chisco de... non sei en canto pagamos aquel día por la comida. Salíamos cara. Comiches algo raro en Bosnia ou non? Sí? En Bosnia comestes algo raro? Ou en Croacia? En Croacia e Bosnia non sei que comemos porque as comidas nós comíamos o que nos puñan. Nós só que comíamos o desayuno e despois a cena nos restaurantes. Porque don Fernando, as excursións que fixamos, el sempre levaba que por iso facíamos tantas excursións e baratas, porque levaba, só pagábamos o restaurante. Cando íbamos aos restaurantes, que aquí cando fomos a... como se chama, hombre? Bueno. Portugal, Holanda, España. no, como é a Bélgica. En Bélgica, fora o teu irmán comigo. En Bélgica fomos a un monasterio. E había uns flaires. Pero os flaires chamaron uns cociñeiros para facernos comida. Ali comemos ali. Pero senón nós levábamos bocadillos. Don Fernando levaba unha lata todos os días. Dábache unha lata de conservas. Un media barra de pan. Ou senón, en primeiro, dábanos embutidos. O mortadela, o chourizo, o jamón. Levaba para... mentre non se estropeaba. Os primeiros días, que levaban a nemera. Tamén, ali para metelo. No autobús. E despois dábanos unha lata, porque eran 10 días ou 11 días. Nós ao mediodía comíamos iso, unha lata de bebida, no caso, Coca-Cola ou agua, ou unha botella de agua. Media barra de pan, e unha lata de sardiñas, ou unha lata de bonito, ou unha lata de cabalas, ou unha lata de agullas, iso eran outros días. Primeiro, bocadillos de chourizo, mortadela, salsichón, os primeiros días. E os outros, entón, conservas. E media barra de pan, e unha botella de viño, e unha mazán, ou un plátano. A viño tamén. Comíamos bienísimo, hombre. E hai xente que, o que miramos nós, que estivemos en Bélgica, en Holanda, en Suiza, en Alemania, non sei en cantos sitios estivemos con don Fernando, en Italia, e Italia recorrémola toda, que Italia, como estuvera ali, nós estivemos en moitísimos puntos, en todos, como se chamaba, en Florencia, en Asís, en todas partes de Italia. Agora xa non me recordo. En Venecia, estuve máis de 3 veces. Porque hasta cando fomos para Bosnia, fomos por Venecia. En Mónaco tamén estivemos 2 ou 3 veces. En Mónaco, que comíades tamén bocadillo. Non comemos nada en Mónaco. Sí. Dormimos fomos por aquí pola Costa Brava, fomos aquí por Burgos, de Burgos pasamos a Costa Brava, dormimos na Costa Brava, entramos en Francia, en Niza, dormimos en Niza, que pasamos Cans, que onde Cans fan as películas todas, e pasamos a Niza, ali a Niza. En Niza, no Paseo dos Ingleses, que hai unha playa con moita palmera, chaman os Paseo dos Ingleses. Ali anduvemos, pero bueno, dormimos en Niza.
E a mañá levantámonos e fomos por Mónaco. Pasamos a Pisa, paramos en Mónaco un pouquinho. Pois marchamos a Pisa. Pisa é onde está esa torre que quer cair. E dali marchamos a Venecia. E de Venecia a Italia, a dar. Levando o autobús, miras todo. Se vas en avión, chegas, pumba, paras ali e nada máis. E mira para o cielo, mira para a tierra, para a derecha e esquerda. E nada máis. Pero indo como fomos nós, para pasamos cada noite. Dormíades no autobús. Que? Dormíades no autobús. No, había quen dormía sentado, pero eu deitábame no pasillo porque non aguantaba a coluna, deitada sentada. Non aguantaba a coluna, entón deitábame no pasillo do coche. E ali era capaz de estar. Aguantaba na mar de ben. Tiña un saco de dormir vello, levaba comigo, desabrochado, tiraba no chan, deitábame en riba, tira coche. Sí, sí. Está ben. Pero miramos, mira que fomos a sitios con outros. Por aquí, por España, por tu mira, en Andalucía, nós recorremosla toda, todas as 8 provincias. Estamos no Parque de Doña Ana, estamos nos Rocíos, estamos en todo. Bueno, para ir terminando a boa. No campo, que era o que máis se plantaba? No planto, a xente plantaba versas para comer, porque tendo versas, cosíanas, xa tiñan comida. Plantábamos millo, patatas e máis nada. Patatas, millo e verdura. Sobre todo patatas e millo. Patatas e millo e verdura. Feixóns tamén botábamos. Porque tendo feixóns, facía un caldo moi rico. Estábamos feixóns, unhas patatiñas picadas, unhas verseiriñas ali picadiñas, un chesquiño de unto, vale? E o bicho, só tiña bicho o feixón? Pois daquela non tiña moito, pero agora xa teñen traído. Daquela moito. E a mí xa os comíamos co bicheto. Eu que sei. Si, non tiña, sacábamos. E había moito kiwi? Non había ningún. No? O primeiro kiwi que comprou o teu tío, comprou no Alcampo, e valeulle 20 euros. 20 duros. 20 duros valeulle un kiwi a teu tío, a José Luis, no Alcampo, cando empezaron a vir os primeiros kiwis. Entón a frase de queres kiwis? Que? A frase de queres kiwis, de cando é? Eu non sei. Eu só sei que teu tío, unha vez para traérnoslo, para que miráramos como era, e o probáramos, valeulle 100 pesetas. Un kiwi no campo. Cando abriu o campo. E por que tanto kiwi ahora? Porque todo mundo plantou, todo mundo ten. E antes non se conocían, empezaron a vir, e dixo, un alimento. Tamén as feijoas. As primeiras tomámolas nós. Por qué? Porque don José, veu un amigo del, foi a eses sitios onde sabía que isto é tropical. Isto non é daqui. E entón estuve unha feijoeira, plantou, e doulle don José, que era amigo del, e trouxe don José, trouxe para baixo, para de chelo. E fixáramos esta. E foron as primeiras que había por aquí. Pero ten máis éxito o kiwi. Está máis que? Os kiwis teñen máis éxito que a feijoa. A feijoa non engana que están aí no chame e nas como. E o kiwi, a temporada kiwi cando é? E agora tamén, agora en outubro, agora xa o tempo de otoño, agora en outubro, xa o noviembre é o tempo de apañalos. Vamos, que os venden. Carlos Blanco, sonache? Os que? Carlos Blanco. É un monologuista que ten un monólogo que vai sobre os kiwis. Porque dice que a xente maior, que na época de kiwi, sempre dice de queres kiwis? Queres kiwis? Eu como non sei, eu tuve kiwis, pero non eu comer poucos. E agora xa non temos ningún. Non che gustan? Non me chaman moito, a ver como a feijoa comía moitísimas. Este ano dice que todo ten bicho, xa non quero. Cousa con bicho non como. Sí, faniño, sí. A la vida es una vida grande. Historias por doquier, con Adrián Barreiro.